Concello de Lalín, Pazo de Anzuxao, Embutidos José Antonio y Nilo y Fogar de Breogán patrocinan a Mochila do Viaxeiro. Boas, están connosco no comezo dun apaixoante viaxe. Queremosles propoñer unha travesía polo mellor da nosa cultura, dos nosos povos, vilas, xentes e lugares. Dende hoxe poderán encher connosco unha mochila a que nos acompañará nunha viaxe polas festas culturais e gastronómicas máis destacadas da nosa xeografía, do noso país. Porque temos moito que descobrir, porque temos moito que ver e porque podemos facelo xuntos. Acompáñennos, aquí comeza a nosa viaxe. Bos días, amigos, e benvidos un ano máis á comarca do Deza. Hoxe estamos por estas terras porque, de San Amaro a San Valentín, xa se sabe, mes do cocido de Lalín. Máis de 30 actividades planifícanse ao redor desta celebración gastronómica, entre as que se atopa a tradicional matanza do porco, que a iso das 10:30 vai comezar a actividade na parroquia de Corpiño, aquí ao lado. Pero antes de nada, por iso de que nos collía de paso, imos facer unha parada no Pazo de Anzuxao. E, mentres eu busco alguén que nos guíe nesta visita, voceciña, vaille dando o sumario. Perfecto, Marta. Imos ver entón o que temos preparado para hoxe. Na comarca do Deza, rodeado dun entorno privilexiado, atópase o Pazo de Anzuxao, un dos maiores exemplos da arquitectura civil desta comarca pontevedresa. Dende fai máis de 40 anos, aséntase aquí as instalacións de Lácteos Anzuxao, unha fábrica tradicional de queixos galegos xurcida a mediados dos anos 70. A calidade e o sabor dos seus produtos otórgalle o seu selo de distinción. Hola, Marta. Moi boas. Tica mochila, como sempre, non? Eu xa sabes, son de ideas fixas. Moi ben. Estou aquí dando unha volta e isto pareceme precioso. Está moi bonito. Estou buscando alguén que me ensine. Pois enseñoche eu mismo. Sí? Sí, sí. Por onde imos? Pois por aquí xa. Sí. Vamos por aquí. Isto é un pazo e tamén é unha fábrica de queixo. A fábrica antes estaba debaixo do pazo, agora pasámola para aquí e agora fomos acondicionando un pouco os xardís. Temos aquí o santuario do Corpiño. Pois a xente ve o de queixo, se chama a atención e veñen e unha vez que chegan aquí, despois xa é o boca a boca, os autobuses vanse falando uns cos outros e van tendo máis autobuses, máis xente e todo iso. E por que tedes aquí a Virxen do Carmen e non a outra? Porque meu abuelo era moi devoto sempre a Virxen do Carmen e aí está. Bueno, pero tanto rezar pola fábrica, haberá que ir vela. O me digo eu. Vamos allá. Xa ule a queixo, aquí a produto. É tanto que ten que ulir. A mira, tes aquí toda unha variedade do que facedes vos, non? Sí, do que facemos nós é produtos que compramos para vender aquí na tenda. Este que ten moi boa pinta, Arzúa Ulloa. Este é de denominación de orixe, non? Sí, deronela o ano pasado. Isto canto é? Eso, 1,7 kg, por aí, máis ou menos. 1,7 kg? Sí. Pero isto ven o papo eu nada, Eso é sin pan, moito mellor. Nunha merenda. Sí, como a nada. Pero seguro que estes queixos teñen algún premio, non? Teñen, bastantes. Son os 4 de tetilla, foron os primeiros que levamos, e o ano pasado levamos a distinción de ouro. Pois eu estou na casa, así, chega a hora de merendar, digo, oi, apetéceme, teño antoxo de queixo de tetilla, de Anzuxao. Podo pedir por internet? Podes.
Bueno, aquí cando veñen as excursións ou xente particular, o que facemos é poñerlle nesa pantalla unha película de como facemos o queixo, o tipo de venta que facemos, dai xa facemos a degustación, e depois, como ben podes imaginar, o que me quere comprar vendemoslle de gran gusto, que é o que nos dedicamos. Pois mira, eu xa tanto falar de queixo... Eu quero probalo. Pois non hai problema ningún, vamos alá. Non. A máis é norma da empresa, é dicir, primeiro excursión e agora vamos a probar o queixo. Daqui non marcha ninguén sen probar o queixo. Nadie. Pois eu tampouco. Aí está o queixo e o coitelo. Eu lista para catar. Pois vamos alá. Ai, mira. Mira, un cachiño ben feito, Que cremosiño. Boísima. Bueno, eu creo que xa vou levar este cachiño, xa? Non, muller, pero como vas levar ese cacho? Levarás un inteiro. Pero este xa está aberto, xa... Pero non, muller, non, ese queda para degustar. Leva este. Bueno, pois, moitas gracias, vou encantada. Bueno, pois pareceme moi ben. Hasta logo. Chao. Oe, Marta, ese queixo vai a medias, non sei? Por suposto, voceciña. Pero non te preocupes, porque de seguido vaste poñer as botas. E logo? Pois porque hoxe, dende xa mesmiño, comeza a degustación popular. É gratuita en Corpiño. Pois veña, Corre bugue, que que imos chove. quedar sen nada. A matanza tradicional do porco é un dos aspectos da Feira do Cocido que garda con maior naturalidade o aspecto festivo desta tarefa na comarca do Deza. Esta actividade, que cada ano se organiza nunha parroquia distinta, conta nesta ocasión ca participación activa dos veciños da parroquia de Corpiño. Imos! Baixo unhas carpas instaladas nesta ocasión por mor da intensa choiva, os veciños de Corpiño escenifican o xeito tradicional a matanza do porco, a música, os trases tradicionais, a repostería artesanal e, por suposto, o augardente son os ingredientes desta xornada festiva na que participan todos os veciños de Corpiño. E vela aí a cama de lume que lle están a preparar o porco Valentín. Pero millor será que cho conte don José Crespo, alcalde do Concello de Lalín, que a saber máis destas tarefas tradicionais. Bueno, nun día como hoxe non podía faltar a cita ao alcalde. Bueno, levamos moitos anos visitando a Feira do Cocido e hai 14 anos puxémoslle a matanza como un complemento indispensable porque sin matanza do porco non hai cocido. Entón queremos facer cada ano a matanza nunha parroquia. Este ano tocoulle unha das parroquias emblemáticas de Lalín. Estáste poñendo toda chea de muxicas porque resulta que estamos a favor do aire e había que estar do outro lado, senón Anda as con ollo, muxicas Marta. As muxicas, non sabía que se chamaban así, as muxicas. As chispiñas esas en galego chamámoslle muxicas. Estás chamuscando o porco, unha vez chamuscado pasarán aquí os veciños a abrilo como se fai dicía tradicionalmente e logo despois faremos todo o proceso da matanza. E como bebe o alcalde un día como hoxe? Eu vivo con moita ilusión porque eu estou convencido de que o cocido é a gran embaixada de Lalín. Nos levamos o cocido por todo o mundo. Cal é a parte do porco que che gusta máis a ti? Se tiveras que quedar con unhas Pois para a hoxe. cachucha colle xusto ao acabar o fuciño, esa parte é, sin dúbida, ese trociño que mide máis ou menos 15-20 centímetros hasta cerca do ollo, esa parte é a parte máis rica da cachucha, para mí. Vale, tomo nota para hoxe. Pois moi ben, pois pasadio ben. Marta, colle, veña, anímate que Ai, levamos moito tempo entre traballar e esta festa, agora hai que coller algo. A ver, vou coller a este como lle chaman? chouritos, a panceta, ao que se trata é de ir picando e veña, sin problema ningún. Que tal? Está bom? E que están facendo agora? Eso xa non é tan tradicional, está claro, pero o soplete saca os últimas cerdas que tiña. Ver, mira, ora co cuchillo empezaron ya a sacalo e desa maneira non queda pelo ningún. Non ves, ora queda perfecto. Xa para cando empecen a lavar, automáticamente xa verás que color dorado colle un porco. Ora non lle queda ao coiro ningún pelo. Ya a zona da cachucha é máis complicada de ir limpando. Este porco canto pesa? Mira, o porco, este non é un porco calquera, chamase Valentín. Igual chega cerca dos 200 kilos, é un porco de 2 anos. Mira, Marta, estas son as carqueixas que che buscaron o Valentín. Todas as casas sempre hai carqueixas, fentos. Por que se utiliza isto? Arde moi ben e mantense moi ben. Despois de matar, sempre tomaban unha copa e toman unha copiña de aguardiente. Entón, podela probar, que isto é moi bo. Xa. É unha copiña de aguardiente de ervas. A ver, por Valentín.
por Valentín logo. Por Valentín. Por Valentín. Saúde! Logo do afumado ou chamuscado do animal, lévase a cabo sangrado, recollendo a sangre coa que logo se elaborarán diferentes produtos como as morcillas, as filloas ou os chanfainos. O matachín ou matarife disponse entón a facer o despiece, unha laboura que require dun gran coñecemento da anatomía do porco, así como dunha grande precisión para separar, por exemplo, os xamóns, as paletillas, os solombos ou a manteca, coa que logo se fará o xabón. Coas tripas, por exemplo, faránse os chourizos, tarefa que, o xeito tradicional, non resulta nada doada, senón que llo pregunten a Marta. Bueno, xa estou preparada, a ver. A ver, Como é logo? Como teño que facer? Está moi ahora encantada. tes que collelo en bullo. Entón, eu collo así, non? Sí, mételle un dedo por aquí, iso non escapalle. Hai o dedo por aí. Así. Vale, vale. Porque- Entón, pa dentro. Claro, como antes non se metía nada, porque non había guantes. E niñedía moito, porque senón... Ainda pode romper a Claro. tripa. La deixase de contos, veña. Mira, ata a ver que traballar. ya estamos aí. Mira. Atamos? Claro. E que están facendo aquí? Mira, aquí están preparando unha vez que se mata o porco o propio día, cólgase, non? E despois desde que se temperea a carne, pois salen estes manjares especiales. Pícase picadito, como es, y es donde se hace. Bueno, Javier, xa vexo que aquí en Corpiño empeza a haber ambientillo xa. Canta xente poderá chegarse hoxe ata aquí? Bueno, isto hai que velo porque tamén o día non favorece para que a xente se achegue que está chovendo moito, pero normalmente unhas 400, 500, 600 personas, esas son fixas. Bueno, hoxe hai matanza. Hoxe hai matanza. É a festa da matanza e Pura matanza. matanza. Si, este é un pouco, digamos que a festa dos da casa, por decirlo de algún xeito, non? Ui, pero aquí están afiando de verdade, non? Sí. Isto para que vale? Isto vale para cortar silvas. E logo, vostede non afiaría algún coitelo deses que matan o porco? Sí, afiei. Sí? Sí, incluso eu tamén, a min, e máis para cando era máis novo, tamén mataba porcos. Bueno, pois nada, deixolle aí afiando. Bueno, Que querías ver o porco, non? Aquí está colgado o porco precisamente o que che decía, para que enfríe, teñen que abrilo, sacarlle as vísceras, colgan no boca abaixo, co cual acaba de completar o sangrado, un porquiño ben feito, dos que se pode chamar de ben feito. pero isto é para iso. Isto dá para un xogo, Marta, isto é cuestión de ver, a ver cal é o postre de carnaval que falta. Este é un paraíso salvo que estes a dieta. Estes postres sempre os fai a xente da parroquia, non? A parroquia é onde toca facer a matanza, os veciños son os que se encargan de facer os postres. Este bombo e estas gaitas que ves aquí son bombos e gaitas pois, típicas de buxo, pero que aquí no Corpiño, aquí en Losón, pois, o cura de aquí desta parroquia, ou o anterior cura, non o que hai agora, pois facía estas gaitas e facía isto pois, para todos os músicos da comarca. Seguramente se que están tocando aí fora e os grupos de gaitas que hai aquí todo de alrededor, pois teñen gaitas feitas aquí no Corpiño, non? Que podo ir facendo aquí? Muller, estamos no Corpiño. Aquí os de Lalín nos gusta decir que o Santuario do Corpiño é seguramente o santuario eclesiástico máis visitado despois da Catedral de Santiago. Co cual, que menos que acudir ao santuario que temos aquí ao ladiño. E seguramente este por ali o párroco e aproveita para preguntarlle que che conte a historia de como naceu este santuario, a historia de San Adrián do Carrio. É unha historia realmente fermosa, Vale, moi ben, pois iso farei. Vémonos logo, non? Vémonos logo. Veña, Veña, hasta loguiño, chao. Ben, pois, mentres os matachíns se preparan para dar boa conta de Valentín, nos imos aproveitar uns minutiños para coñecer o Santuario do Corpiño, un lugar de visita obrigada aquí, nesta parroquia. Dende cando? Agora aquí a empezar a degustación imos marcha. Sí, home, sí, non te preocupes que imos voltar. Mira, por que non nos vas contando un pouquiño do santuario, Veña, pois non se diga máis. O Santuario da Nosa Señora do Corpiño sitúase nun pequeno outeiro no alto do val do río Deza. Este santuario foi construído no século XVII e pasou de ser unha humilde capela a un grande santuario neoclásico, grazas á afluencia de moitos devotos. As peregrinacións ao Santuario do Corpiño sucédense todo o ano, aínda que alcanzan o seu punto álxido na romaría de finais de xuño, que seguro a facer mellor tempo que agora. Fai un día de cans. Pois veña, vai para dentro, que alá non chove. Moi boas, padre. Boas, que tal?
Veño a coñecer o santuario do Corpiño. Dixéronme que teña que preguntarlle a historia deste lugar. Pois todo temos que remontarnos a moitos séculos atrás. No século VIII existía neste lugar ermitaño. Pois foron pasando os anos e este home, pois como todos, un día falleceu, morreu. Queríalles tantísimo a xente, apreciaba tanto, que o tiña como un santo. Entón construíronlle, no lugar onde o enterraron, unha especie de mausoleo, poderíamos decir, pero bueno, unha cousa moi sencilliña. Pasaron varios séculos, entón pois a xente olvidouse do que había ali. Ben, un día, estaban os pastores nese lugar, neste momento, empezou a chover moito como hoxe, e os pastores refugiáronse no que quedaba daquelas ruínas daquel mausoleo. Entón, pois, no medio da luz apareceu unha señora, moi bella, con un ramo de flores na súa man dereita e o neno Xesús na súa man esquerda, que, se nos fixamos na imaxe que temos aí diante de nós, pois é como está. Entón, cando a Virxe apareceu, apareceuse sobre o corpo incorrupto, que estaba incorrupto, é dicir, non se había descomposto co paso dos anos, deste home. Era un corpo pequeno, porque o home era baixo de estatura. En galego, corpo pequeno, decímolo corpiño. Corpo pequeno, corpiño. Dei ben a Virxe do Corpiño. Pois moitísimas gracias por explicarme a historia que é moi especial e moi curiosa deste lugar. E, bueno, espero vermos despois. Sí, por suposto. Despois verémonos aí na festa, xa, certamente. Bueno, Mercedes. Hola. A min esta iniciativa dos postres encanta. Hombre, que che vou dicir eu? Isto é moi goloso, aparte estes postres tradicionales, elaborados co mellor produto caseiro. Encántanos ver as cestas vacías porque iso dá a imagen de que estaban buenísimas. 50, 60 mulleres da parroquia, cada muller, pois, tirouse facendo 300 orellas, 600 rosquillas. Bueno, vou levar unha orella. Leva unha orella, ou dúas ou tres, as que queires, porque xa ves que demos para tomar, para comer e levar. Para rematar, tomamos unha orella, unha orella xuntas, non? Que menos, moito a lavalas para que comelas. Bueno, don Manuel, así que vostede é un dos fundadores desta festa. Sí, son o que fixen o primeiro ano na miña parroquia de Cerce. Entón vostede tiña experiencia. Bueno, eu sempre xa facía meu abuelo e despois, cando morreu meu abuelo, pois eu tamén segui un aficionado matando os porcos aos veciños. Cal é o aspecto que máis lle gusta a día de hoxe? Que é a parte que máis lle gusta desta celebración? O que máis me gusta é a armonía que vexo nos veciños. Non é solamente nos veciños, é na xente que veu de fora, que a ves toda contenta, ven aquí a ver, a falar os veciños, os amigos, uns cos outros, e esta é unha festa de armonía. Onde imos? En Corpiño aínda queda troula para un bo rato. Tranquila, voceciña. Logo che conto, imos cara a Lalín. Bueno, se ti o dis, xa sabes que eu... Hai perros en la... ollo, Marta, ollo cos cans. Can, aparta de aí. Eses dous seguro que ían para o Corpiño buscar cadela. A ver, Marta, contame, que facemos aquí? Pois verás, voceciña, entre tanto entendido do bo xénero que hai aquí en Lalín, cando de vos porcos se trata, eu atopei un lugar onde poder mercar os embutidos máis afamados da bisbarra. Ti ven canda min. Moi boas. Hola, Marta. Que tal? Veño a ver que me ofreces hoxe aquí. Que te ofrece? Cantidad de cousas. Made in Lalín. Isto é Lalín. Comarca do Deza. 100%, comarca do Deza. Tes todo aquí preparado, xa non sei que levar. Ti que me recomenda? Depende, se queres facer un bo cocido, pois tens que levar algo de todo, eso está claro. Un pouquiño de todo, non? De todo. E de onde sae todo isto? Nós temos unha fábrica onde nós fabricamos os nosos propios produtos. Se queres, tes un momentiño, acercámonos ali e ves de onde sale. Vale, pareceme moi interesante.
Pero antes, quero mercar algo de bo xénero, A ver, un chourizo quero levar. Ou si cadra pide algún máis. Panceta tamén. E lacón. Esquecía o lacón. E a parte de panceta, lacón. Eu creo que xa vou un pouco surtida xa, non? Sí, xa temos Chega todo. Eu creo que sí. Pois vale, aquí tes filliña, que aproveite, volve cando queiras. Moitas gracias. Ui, como pesa isto. Vamos entón. Imos, veña. Vamos para lá, cerras mucho algo. Menudas instalacións que tedes aquí, Nilo. Bueno, como podes ver, é unha fábrica pequena, familiar, prácticamente. E cantas persoas traballan aquí? Pois ahora mismo baixamos un pouquinho con todas as empresas, pero ahora mismo somos 12. Vamos a ver, nos prácticamente nos basámonos no que é no chorizo gallego. Eso es, digamos, que é o noso plato fuerte, non? Baixamos un pouquinho, un día antes, pero estamos ahora mismo alrededor dos 3.500 kilos diarios de chorizo gallego. A parte de en Galicia, tamén vendedes fora de Galicia? Sí, por suposto, vendemos aquí a nivel nacional, al campo, a nivel nacional, a sus 58 hipermercados que ten, vendemos a Macro, a sus 50 tantos hipers, e vendemos a Carrefour Express a nivel nacional e a Carrefour a nivel Galicia. Nilo, en que consiste o proceso? O proceso, pois mira, o proceso é moi sencillo. Como ben che dixen aí, é o tema de fabricación, onde faz o atado, o picado, o atado a mão, e logo nos pasámoslo como antiguamente facían as nosas aboas. Dámoslle un toque de fume. Os chourizos de antes. Os chourizos non somos de antes, pero sí tratamos de facerlos como de antes, onde lle damos 24 ou 48 horas de fume, para que cando tú metes a boca este chorizo ten un boquete, algo raro que me ditos que ten, é o fume. Nilo, pero tanto chourizo hai aquí? Bueno, este é parte, digamos, este é a fabricación de ayer. O de aquí pasa xa a uns secaderos que temos electrónicos, onde vas ver ahora que hai bastante máis chourizo incluso que aquí. Vamos a ver, o chourizo é moi delicado. O chourizo, en canto lle das un fume con calquera outra leña, este vai tomar o típico sabor de ese fume que lle estás dando. Entonces, a única leña que non dá sabor é de carballo. Bueno, Nilo, entón agora que lle toca? Bueno, o seguinte proceso é do fume, como che decía, uns secadeiros que temos aquí electrónicos, que están conectados a un ordenador, donde ele lle dá a humedad, o calor, todo. Aquí botan aproximadamente 5 días, 6 días, depende da curación, porque hai clientes que o queren máis curado, outros máis curado. E de aquí se pasan a sala de envasado, e da sala de envasado á tienda, ao supermercado e á pota. Pois moitas gracias, Nilo, por ensinarme todo o proceso de elaboración. A ti. Vamos a ver, ti podes voltar aquí cando queiras, eu penso que cada día incluso tendremos máis produtos xa cando voltes. Ai, voceciña, que cansadiña vou, E mira, e se quedamos a dormir aquí? E a picar algo tamén, que con tanto xamón e tanto chourizo teño unha fame... Vale, pois ven canda min, que che vou levar a un sitio. Hola, Marta, benvenida ao Fogar de Breogán. Hola. Cuéntame. Pois a ver, é que estou moi cansadiña, porque hoxe anduven de festa por aí na Matanza, por Lalín, bueno, en todas partes. E quero unha habitación para descansar. Pois moi bien, ven que che enseño. A ver. E como querías a cama? Grande, pequena? Pois eu grande e moi silenciosa. Moi bien. Aquí está a tua habitación. E aquí tes unha cama grande. É silenciosa. Vale, pois moitas gracias, Elena. Tienes a chave? Moi ben. Vale. Que descanses. Gracias. O Fogar do Breogán é un complexo rural que destaca pola súa beleza, orixinalidade e oferta gastronómica, onde destacan os rodicios, o churrasco, a bodega e os seus menús especiais deseñados para calquera ocasión. A casa e o seu entorno dispón de terraza, piscina, amplos xardíns, un comedor rural e 4 habitacións dobres para quedar a dormir logo dun exquisito e abundante xantar. Ademais, cando cae a noite, o comedor vira nun espazo máxico, unha mestura de luz para desfrutar dunha velada inesquecible. Pero Marta xa está agardando por esa velada. Hola, Marta.
Boas tardes. Moi boas. Que tal, como andamos? Como estamos? Pois ben, un pouquiño cansadiñas, se veñen aquí a descansar. Nada, quero cenar algo. Mira, vouche facer unha recomendación que temos aquí, é o noso rodicio, aquí da casa, é piña con canela para rematar e para facer un pouquinho de digestión. Bueno, encántame, estou xa desexando tomalo. Perfecto, entón tomoche nota. A ver, Marta, aquí te traigo xa un pouco xa a guarnición. Traigo aquí unhas patacas fritas, unha saladiña, o feixón, que é unha especie de, é unha fabada típica do rodicio. Típico é brasileiro. O que pasa, nós témolo aquí xa como plato estrela. E isto que é? Iso é plátano frito e isto é farofa. A farofa é un condimento, ven sendo fariña de yuca. Iso aporta un pouquiño de especies ás fabas. Agora traigo un trociño de picaña. Ben, amigos, pois dende o fogar de Breogán remata a nosa viaxe pola tradicional matanza do porco, en Lalín. Eu levo a mochila chea de tradición, queixos, chourizo e gastronomía, do mellor da nosa gastronomía. Vémonos pronto, e xa sabedes que a verdadeira viaxe non está en descubrir novas terras, senón en miralas con novos ollos. Moi ben, vémonos noutra entón. Ata sempre. Bueno, aí che queda un cachiño, Bueno, moi ben. Póñome guapo e vou pro campo da feira. Vale, pareceme moi interesante, pero antes quero mercar algo de bo xénero. E que... Un aplauso para o Rami, estás todo verán sen dormir. Xa che dormirei no inverno, pero xe sei a onde teño que ir. Roula xoldra festa, carallada romaría. Non hai terra como esta pra venceres na cantina. Burquiño, que pasa? Oi.